El concello de Barbadás endurece su batalla contra la importante falta de agua que castiga al municipio en particular, una situación que se repite en gran parte de la provincia. La reciente prealerta por sequía decretada por la Confederación Hidrográfica Miño-Sil obliga al concello a tomar decisiones drásticas. O consumo de auga en moitas ocasións é exagerado por parte da veciñanza. Que medidas adoptamos? Levamos xa un tempo facendo, desde haberá mes e medio, prácticamente 2 meses, adoptamos a medida básica que é a de información, o de concienciar a veciñanza de que cada gota conta, eso é esencial. E a partir de aí, unha vez que chegou a alerta, ou a prealerta por seca, o que decidimos foi suspender todos os baldeos que estábamos facendo nas rúas, que era algo que estaba moi demandado pola veciñanza, pero suspendéronse todos. E por outra parte, hai zonas verdes que agora mesmo presentan un estado que non é o mellor, pero precisamente porque levábamos xa un tempo facendo un uso racional da auga. O Parque da Liberdade agora mesmo non está no mellor estado, pero somos conscientes delo porque é un parque que non era moi utilizado, que era a zona verde, e xa non se regaba. Os outros parques, había algún deles que eran regados durante a noite 3 veces. Entón suspendeuse ese riego ou reduciuse o riego a unha ocasión. La situación es sumamente delicada. Un extremo que queda en evidencia al observar el estado del río, que actualmente se encuentra prácticamente sin caudal. Ante este escenario, el Gobierno local ha diseñado un plan de choque urgente para minimizar el gasto de agua en las calles y espacios públicos. Desde hai 2 semanas estamos traballando no que é a sustitución do riego por aspersión por riego por goteo. Tivemos xa 2 actuacións, queremos seguir nesa liña conforme se vayan cambiando o que son as plantas, as glorietas e similares, para que dese xeito tamén se poda reducir o gasto en auga. El Gobierno municipal resalta que las medidas administrativas deben ir acompañadas del compromiso por parte de los vecinos. Hai que concienciar a veciñanza de que o enchido das piscinas ten que ser racional tamén, hai que reutilizar a auga e que nas casas evidentemente temos que facer un bon mantemento do que son as nosas instalacións, as nosas infraestructuras e por outra banda tamén facer na casa, na propia casa, racionar o que é a auga. Evitar os baños, utilizar duchas, que son moito máis rápidas, consumen moito menos auga, e o que desde logo non queremos é chegar ao extremo de que nun momento determinado haxa que racionar o consumo de auga. Temos que ser conscientes que o uso doméstico é esencial. O mellor tamén hai que suspender ou reducir o riego agrario, entón, porque é esencial poder beber, poder ducharnos e poder cociñar.